nenos e nenas de 5º e 6º de primaria do Colexio Mayor de Nigrán. O Museo de Pontevedra invitounos a coñecer o 6º edificio e alá fomos. Chegamos ao novo edificio. Que pasada! É un edificio novo e moderno, incrustado nunha paisaxe urbana antiga. Entramos e un monitor moi simpático guiounos pola terceira planta, onde están as pinturas galegas do século XX. Subimos emocionados e encontrámonos con isto. Mirad! Nada máis entrar vimos moitos cadros e esculturas. Chamáronos moita atención. O monitor do museo contounos que todos os cadros non se fan iguais. Unos con pinceles, outros con espátulas e outros pegando cousas. Por exemplo, vimos este cadro de Arturo Souto. Neste cadro podemos ver planetas. Eu vexo moitos globos. Pois eu que vexo son bolos. Mirade, este é un cadro de Tatiana Medal. Podería ser a lava dun volcán ou o plano do metro. O cerebro dun científico. Toda a información dos cadros podemos encontrar nestes cartéis grises. Así podemos saber, por exemplo, que este cadro foi feito nunha táboa empregando varias técnicas. Este cadro de Pedro Salveira, fixos en madeira, empregando pintura óleo. Deixamos estas galerías e baixamos ao taller de pintura. Primeiro, explicáronos algo das cores e como se formaban. Dixéronos que nós íamos a ser os pintores. Tivemos que pintar como nos sentíamos. E como se fa iso? Logo, puxéronos un papel diante e... Mirámonos uns ao outro sen saber que facer, pero ao final vémonos a inspiración. Démonos conta de que somos ¡uns artistas!